Un dos deportes máis duros e completos regresará a Vilagarcía o vindeiro domingo 7 de maio. A Vila organizará o 12º Triatlón Concello de Vilagarcía. Na cita participarán máis de 500 atletas dende a categoría infantil ata Open. Para os espectadores é unha maravilla poder disfrutar e ver ese esforzo titánico que están facendo pois atletas privilexiados e que non todo o mundo pode realizalo. Ademais, tamén pois aqueles rapaces infantís e cadetes que se están iniciando no mundo de triatlón, pois tamén con unhas distancias máis adaptadas á súa idade, pero que empecen ademais a disfrutar deste deporte. A proba será tamén a final do Campeonato Galego Contrarreloxo. Es la categoría infantil y cadete, y después la categoría absoluta, también es Campeonato Gallego, que participan equipos para el Campeonato Gallego y para rellenar más equipos en la prueba Open. A cita de Vilagarcía tamén é das poucas que se compite por equipos. Bueno, para nós é unha proba especial, xa que é por equipos, e ao final o sacrificio en equipo ten unha recompensa diferente a cando faz individual, unha proba super bonita, sempre todos os equipos teñen moitas gañas de vir a Vilagarcía, porque é unha proba que fomenta o deporte como equipo, que é raro que haya probas por equipos de triatlón cerca. A competición comezará coa proba de natación saindo dende a rampla do Intecmar ata fora do porto de Vilaxoán e regresando. A continuación, a proba en bicicleta partirá dende o parque de Dona Concha ata o cruce de Valle Inclán con Alexandre Bóveda e a ruta P transcorrerá polo Peirao e a praia de Vilaxoán. A proba axustarase a distancia e as voltas segundo cada categoría. É un esfuerzo intenso, digamos, porque as distancias son moi cortas, cando no triatlón as distancias son cortas, aumentase a intensidade, cambia cando son largas, non? Que ao final tes que administrarte máis. Para os atletas locais, competir na casa supón unha motivación extra. É bonito estar nas calles de Vilagarcía, que a xente que conoces te estea animando, sempre che dá un pouquiño máis de folgos. Dentro do Club de Triatlón de Vilagarcía participarán 25 deportistas. Un equipo competirá no Campeonato Galego e o resto participará no Open. Dende o club son conscientes da dificultade da proba, pero aínda así non perden a esperanza de acadar o mellor resultado posible.